No corazón de Galicia, no seu centro xeográfico, o camiño francés e o camiño do norte fan no Pino a súa última escala antes de arribar a Santiago. O camiño, como a vida, está cheo de sorpresas. Sorpresas que nunca sabes cando nin onde aparecerán. Pero ao final dun camiño non é só un final. É tamén o principio de algo novo. A porta a un mundo sorprendente. Porque nunca é tarde para deixarse sorprender. Nunca é tarde para deixarse enamorar. As portas da gloria, o Pino non é só unha estación de paso. É un lugar ideal para repoñer forzas, para collerlle o gusto e saborear o repouso, para pensar e sentir en verde. Un lugar que convida a percorrer os seus vieiros, a seguir o ritmo que marcan as súas árbores e deixarse guiar polas súas pedras, a escoitar a canción das súas verbenzas. Un paraíso natural no que o camiñante atopa o acougo. Imagina futuros camiños e fai recontos de cada paso. O Pino é unha terra que contaxia esperanza. Unha terra para entregarse a ela en corpo e alma. O Pino entra polos ollos e tamén polo sentimento. A calma e a fermosura das súas paraxes acaba por meterse dentro. 13 parroquias para descubrir e empaparse da súa historia. Para deixarse levar polos seus templos. No Pino, festa e tradición xúntanse nas romarías, que enchen recunchos idílicos de devoción e divertimento. A Romaría da Magdalena de Castrofeito ou a Romaría de San Pedro son dúas citas ineludibles para coñecer a terna deste concello. Unha oportunidade para sentir o calor da súa xente, para vibrar o compás do seu latexo. Para gozar na mellor compañía dos manxares desta terra. A Rota Xacobea recupera o alento nos albergues do Pino. Unha última tregua para os pés, antes de volver a calzar as botas e poñer rumbo a Compostela. O feitizo das súas carballeiras arregala as meniñas, molla as meixelas e enche os peitos. No Pino, sol, auga e descanso forman o trío perfecto. Porque non hai mellor plan que deixarse levar polo momento. Deixarse mexer pola dozura dun río e descubrir os seus segredos. Para o baño, para a pesca ou o recreo, o tambre ou o noa inundan os veráns do Pino de ilusión e entretemento. No Pino hai camiños de auga que semellan monumentos, cauces nos que reina a troita. E seguindo o seu curso, sendas fluviais que discorren entre muiños e ameneiros. Auga e terra. Terra e auga van pintando unha paisaxe que fai voar a imaginación.
No pino é a natureza a que marca os tempos. Só hai que soltar as rendas e deixar que decida o vento. Sentir o galope da vida a lombos dun cabalo. O trote, deixarse abraiar pola beleza dos seus sendeiros. E ir enchendo as alforxas de inesquecibles momentos. Acordar o abrente do canto do galo piñeiro. E mesturarse coa veciñanza na feira a cabalar. E o primeiro domingo de agosto, día da festa do galo, declarada de interese turístico, celebrar cada intre como cando éramos nenos. O pino é un lugar para deixarse escandear cos 5 sentidos. Silandeira e devagar, vai nos seducindo a maxia deste concello. Mais ca un sabor, máis ca unha viaxe ou un arrecendo. O pino é un sentimento, unha música que se espalla polos camiños, un ritmo que se leva dentro. O camiño, como a vida, está cheo de sorpresas. Sorpresas que nunca sabes cando nin onde aparecerán. Pero o final dun camiño non é só un final. É tamén o principio de algo novo. Aporta a un mundo sorprendente. Estamos no camiño francés, ruta a Compostela, paso obrigatorio de peregrinos, tamén moi preto do camiño do norte, outra ruta importante para este concello, pero o pino ten máis que ver que estes dous camiños. O pino ten tamén ruta de senderismo, o pino ten pois áreas recreativas, o pino ten patrimonio e o pino ten gastronomía. O pino é un concello para enamorar e o pino algo diferente. Vente ao pino e aquí te esperamos. Ás portas de Santiago, no corazón de Galicia, o camiño francés e o camiño do norte botan a andar no pino unha nova aventura. Unha aventura que encherá a mochila de recordos memorables. A última etapa dun camiño, a primeira etapa dun amor. Déixate enamorar. Sinte o seu latexo. Ven ao pino.